Que tal? Hai que ver a que está caendo nesta tarde de martes de Entroido aquí en Santiago, na estación do tren onde están as comparsas, as carrozas e todos os participantes no desfile a prepararse, desafiando a este tempo, desafiando a chuvia. Quen dixo medo? Nos de medo ningún, ainda que estamos aquí ben resgardadas, todo hai que dicilo, que estamos Somos aquí nos soportais da estación. Pero bueno, xa estivemos falando con moitas das comparsas, con todas, cos que se disfrazan, os que teñen, os que son valentes de verdade. Los que hoxe non deixan alegría na casa e saen aquí a mollarse. E nós pois imos facer tamén o que poidamos, imos intentar seguir este desfile, así que prepárense porque logo contaremoslle todo. Imos pasalo ben. Imos prepararnos, oi que non me entran as gafas. Agora sí que xa estamos, non? Listas. Estamos vendo que aquí algunha está facendo exercicios de quencemento. Sí, vai ir practicando, se non despois collenos en frío. Vai ser duro o camiño. Sí, creo que sí, sobre todo a auga non nos vai acompañar moito. De onde vives? Pois nos vimos de Bemantes. Iso por onde que? Por Miño. Por Miño, bueno, de bastante lonxe, vives, Sí, moito humor logo por aí. Sí, porque, bueno, gustanos moito isto. Entón, Que vos gusta deste desfile en Santiago? Por que vides ata aquí? A animación que hai polas calles non hai en ningún lado nada máis que aquí, impresionante. E bueno, xa non é o primeiro ano que vimos, entón gustounos moito e repetimos. E seguiremos vindo. E vides de bailarinas, de ballet, non? Vimos de caixas musicais. Ai, de caixas musicais, bueno, sí que é verdade que temos por aquí os compañeiros, bueno, bonito isto, Bueno, moi traballado, a verdade. Bueno, esta xente parece que vai cómoda, pero en realidade supoño que irá andando, non? Ou levan algunha axudiña por aí? No, van andando. Ainda que parece que van aí moi cómodos, no, van andando, teñen que andar. A ver, imos falar por aquí con uns compañeiros, graciñas. Bueno, vai a poses, Estivestes practicando moito? Bastante. Dicía... Varios meses practicando nosas actuacións. Dicía eu, coa túa compañeira, que parece que ides moi cómodos aí nas caixas musicais, pero realmente ides andando, non? Sí, hai que aguantar todo o camiño a pé, non se pode sentar. Isto leva rodas ou unha axudiña? Sí, pero ainda así pesa. Cansa, non? Claro. Bueno, pois moito ánimo porque o día vai ser duro. Que o pasedes moi ben. Moitas gracias. Aquí vexo moita preparación. Este micrófono funciona de verdade? Funciona. Ou seja, que vas animando pola rúa. Un poquinho, Pois aí animando. Hoxe vai facer falta moita animación, porque o día así non acompaña. Xa teño a gorxa tocada de onte, pero bueno, habrá que por todo máximo para divertirse. Ramos de flores, todo fantasía de ramos de flores, todo. Pois que ben vos vai vir a chuvia, así para regalar as flores, para que estean ben bonitas. Están todas ben crecidiñas, todas aguantan o verde. Que maravilla. De onde vives? Pois vimos desde Tomiño, desde Pontevedra. Xa levamos bastantes anos vindo aquí ao Carnaval de Santiago. Porque vos gusta moito este desfile. Gustanos moito, Que aparte ten moi de bonito. especial? Pois todo, a xente, a animación, a calle, o recorrido é moi bonito, é largo porque é largo, pero é moi bonito en sí. Bueno, pois a poñerlle todas as ganas do mundo logo, Eso sempre, porque sempre. é o que fai falta, non? Sempre. Graciña. A pesar da chuvia, aquí hai xente que se anima, vemos que están preparando aquí esta especie de carroza. Contame de onde vides vos? Del Araño. Sodes a ruliña del Araño? Sí. De que vides este ano, Antón? Como fixestes estes traxes? Vimos de hindús, todo como ben podes ver, con tela, todo coser con tela. A ver, contame o traxe, un pouquinho. Pois nada, todo con flores, todo feito a man, nada de comprar, nada de... Xuntamos cartos que conseguimos, cartos que metemos nas carrozas cada ano, así ano tras ano estamos aquí. Non vos desanimou este tempo, polo que vexo, non? Non, a noso tempo danos igual, con tal de pasalo ben. A ver se non se estropean moitos traxes, porque non sei se os ides usar para algo máis, pero hoxe é un pouco día importante para vos aquí en Santiago, non? Xa que sodes unha parroquia de aquí. Sí. Estivestes moito tempo confeccionando os traxes? Empezamos sempre en setembro ata aquí.
desde setembro, sí. Así un pouco cada día ou tiñades un día a semana para ir facendo? Vamos os sábados, os domingos e algún día pola semana. Bueno, vexo así por aquí algún accesorio, que estos son das latas, das bebidas, non? Ceras. Ai, as joias son tremendas, Sí. Ainda vos poden valer para algo. O que estou vendo hoxe aquí é moito colorido e vos sodes unha boa representación porque, bueno, contame un pouco de que vides, como fixestes este disfraz. Vamos de payasos, é unha fantasía de payasos. Payasos orixinais. Pois payasos moi orixinais, de moito color, como é o carnaval, alegría, color, a poñerlle un punto de color este día que está medio gris. Vides daqui do concello veciño de Teo, non? Sí, vimos de unha aldea de Teo que se chama Rarís, bueno, a grande parte somos de ali, e somos un grupo de amigos que nos encanta Entroides, é o terceiro ano que participamos. E gustamos vir aquí a Santiago particularmente? Eu creo que é o día que máis ilusión temos en vir, porque a nivel espectador o desfile que máis xente concentra, é o día que con máis ilusión estamos, máis nerviosos, máis todo. E o traxe fixestelo vos? Si, o traxe é todo feito por nós na casa, foron meses e meses de traballo, a verdad, e moi contentos co resultado final. Eu vexo por aquí unhas luces como as de Nadal, pero eu non sei se vos ides iluminar. Sí, eso despois, antes de salir, encenderemos todas as luces que levamos polo traxe. Bueno, pero cuidado coa chuvia, que a ver que se vai pasar aquí algo. Esperemos que non, esperemos que non. Está todo controlado. Sí, todo controlado. Canto tempo estivestes facendo os traxes? Moitos meses ou non sei cando comezaste? A idea xa xurdeu alá polo mes de agosto, máis ou menos, e alá en outubro nos poñemos mans a obra e hasta nada, hai 15 días que rematamos. Bueno, pois que saia todo ben e sobre todo pasadeo moi ben, que para iso o vides, non? Moitas grazas. Hola, hai alguén por aquí? Sí. E onde estades? Ai. Onde está a cara? Ai, está por aí arriba, xa o pillei, está por aquí. A ver, de onde vindes vos? Nos vimos de Ordes. De Ordes. E de que vides vestidos, así tan simpáticos? Imos vestidos dos xenerais de Entroido. Dos xenerais. Bueno, e cantos anos tedes? Temos diferentes edades, dende 10 ata 12 anos. Ai, bueno, porque eu como ides aí metidos... Claro. Pero vedes ben, aí? Si, vemos perfectamente. Bueno, e cantos sodes? Somos 7 persoas. 7. E que sodes, amigos? Ou da familia? Amigos e familiares. Bueno, xa é a primeira vez que vides a Santiago, o desfile? No, é a segunda vez xa. E que tal o ano pasado? Pasástelo ben que vexo que repetides? Si, moi ben. Hai alguén por aí metido? Sí, hai aquí un chico. Hoxe estou facendo verdadeiros esforzos por saber por onde teño que falar coa xente. Vides moi tapado. É que non te escoito moito, Non me extraña. Vas aí todo tapado, digo. Vou de maravilla. Mira, ainda que chova, que ben para... Non pasa nada. Non pasa nada. Ainda se fón bonito. E de onde vides? De Arzúa. De Arzúa? Sí. Pero ides cómodos aí dentro? Comodísimos. De verdad que sí. Ides ben o camiño? Bueno, tanto peso non. Sodes os pingüinos do monte. Do monte, sí, señor. E iso? De onde ven esta idea? Bueno, pois de recoller cousas do monte e reciclar, como quen di. E que sodes, un grupo de amigos ou isto é unha comparsa? Un grupo de amigos. Un grupo de amigos. Sí. E cantos vides? Vimos 6. Bueno, pois vexo que ides ir ben abrigadiños, xa vos deixo aí preparados. Chove máis por ti que por nós. Non pode faltar en todo Entroido que se precie unhas boas bruxas, non? Por suposto, por suposto. Meigas, eso. Pero ides botar algún meigallo hoxe por aquí? Votamos. Botade un orfeo para que...
Xa fixemos un, pero non dou resultado, non lo debimos de facer ben. Hai que practicar máis. Hai que practicar, sí. O que pasa é que somos novatas. Os migallos que votamos nós son todos vos, Son todos vos? Home, esperemos, todos vos. Vamos a pasar todos moi ben. De onde vives vos? Pois mira, nós somos de Conxo, somos comparsas conformistas de Conxo. Ai, sodes os conformistas, home, non poden faltar os conformistas. É unha comparsa mítica aquí en Santiago. Unha das máis antigas, ademais. Pois sí. Pero digo eu, tamén sempre acompañades ao Meco. Non sei se lle gusta ao Meco ir así cunhas meigas, como Bueno, este ano no Meco non fomos de meigas, No, ides de outra, tedes varios disfraces. Temos varios. Fomos de pulpo. E cantos sodes este ano na comparsa? Bueno, este ano somos menos, porque hubo unhas poucas baixas por motivos personales, pero bueno, solemos andar sobre 30, 30 e moitos. Bueno, chegan ben, non? Sí, máis ou menos, chegan. Porque para organizarse é moi complicado. E contádame un pouquiño como é o traxe. Facédelo vos, o traxe? Sí, entre todas colaboramos, temos que nos los corta e toda esa historia, e despois nós vamos cos complementos, e entre todas, toda a comparsa colabora. E a idea de onde xurde? Hai algunha cabeza pensante aí no grupo? Todas somos cabezas pensantes, todas. Hai que colaborar todo. Cada unha aporta o seu granito, vamos. Bueno, estou yo preguntando a todos, porque como fai este día así un pouco, digamos, desagradable, pero en Santiago nunca se suspende pola chuvia, que para eso somos vos composteláns, e non sei se vedes moi animado. Bueno, vimos como todos os anos. Nos, o noso lema é pasalo ben e disfrutar do carnaval, que é unha festa que nos encanta. Seguimos vendo que disfraces temos esta tarde chuviosa por aquí pola estación. Estánse a preparar todas as comparsas. De onde vides vos? De Laraño. Sodes, hai dúas comparsas de Laraño. Xa falamos coa Ruliña, vos sodes? Somos armatroulas. Bueno, a mí xa me deixaron por aquí un dos sombreiros que levades no disfraces, porque está feito de pistachos. Vai a traballo, non? Moito, a verdade, bastante. Canto tempo levades traballando nos disfraces? Moito? Dende comezos de outubro, máis ou menos. Bueno, aí todos os días traballando un pouquiño ou apretastes agora ao final? Bueno, todos os días, pero ao final sempre toca apretar. Bueno, decídeme de que o traxe, porque levades, agora imos ver todo o que levades, pero de que ides? De setas, imos de setas. De setas, e a ver, por aí vexo máis pistachos no cinturón, non? Sí, sí. Ten moitos pistachos como estes este ano. Moitos. Sempre intentamos levar material reciclado, este ano, pois, levamos pistachos, cartóns de leite na árbore. Porque aí detrás levades un tronco, a ver, xírate para que veamos. Un tronco con, aquí vemos os cartóns do leite nas follas. A ver. Bueno, é porque vides sempre ao entroido de aquí de Santiago, sodes dunha parroquia de Santiago, pasadelo ben aquí. Sí, pasámolo moi ben, a verdade que sí. E vides animadas, hoxe? Home, con moitas ganas. Non vos bota para atrás así a chuvia? Non nos bota para atrás, non. O disfraz, non sei se tedes medo de que se vos estropee moito ou é para estropear, hoxe é a dalo todo. Sí, hoxe é dalo todo, se se estropee, que se estropee. Ides aguantar ben todo o camiño? Claro, como todos os anos, con moitas ganas. Porque non sei se pesa ese tronco que levades aí. Que va. Ou ides lixeiros? Imos lixeiras. Bueno, hai que ver tamén o calzado. Un feito de bellotas, non? E outro de pistachos, como gorros. Bueno. Cestos que están feitos por nós. E os cestos tamén. Sí. Oye, deixastes os montes limpos. Totalmente. Fostes a por todo. Vamos. Bueno, pois esperemos que pasedes moi ben. Nada, moito ánimo, vale? Grazas. Chao. We gon' be smoking on that loud, yeah. Amplify, pass it to the left, around the cipher, put it in the air. That vaporizer, then that liquor going down, Who with it? Take it higher. Who with it? Take it higher. Who with it? Take it higher. Who with it? Light the bonfire, smoking out the air, make them sing like the choir. Let's go get higher, roll it and twist it. All around the world, everybody get lifted. Light the bonfire, burning the sky up. Master Kush, red your eye up. Light the bonfire, burning the sky up.
it, legalize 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 it. Them said them want smoke, me want smoke. Lighter in the air, lighter in the air. Pull up, 50 vibes, fire on the tree of life. We gon' be smoking on it loud, yeah. Amplify, pass it to the left, around the cipher, put it in the air. That vaporizer, the Nellica going down, the Nellica going down. Who with it? Take it higher, higher, higher. Who with it? Take it higher, higher, higher. Who with it? Take it higher, higher, higher. Who with it? Higher, who with it? Light the bonfire, light the bonfire. Smoking out the air, make them sing like the choir. Let's go get higher, roll it and twist it. All around the world, everybody get lifted. Light the bonfire, burning the sky up. Master Kush, red your eye up. Light the bonfire, burning the sky up. Legalize it, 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 legalize it. Nin as desacougantes previsións do tempo poden con eles. Son uns incondicionais do desfile de Entroido en Santiago de Compostela. Son a xente dos centros socioculturais. Hola, Giovanna. Hola. A pesares das previsións de chuvia, aquí estades. Sí, aquí estamos e intentar sair pese a quen lle pese. Contame, que ides facer este ano? Tedes unha temática común para os centros socioculturais? Para os centros socioculturais temos unha temática. Este ano o Centro Sociocultural de Vite cumple 25 anos. Entón, a intención é ir de festa, facer un gran desfile entre todos os centros no que participamos os de Vite, imos de gala, esa que é a nosa festa, vamos un pouco máis de... Levades máis plástico cos outros, non? Porque vos sempre apostades polo deseño, un pouco manualidade. Un pouco, sí, xusto. E participan nenos, adultos... Participan nenos, adultos, bebés, un pouco de todo, participa un pouquiño todo. Este ano vamos disfrazados de diferentes disfraces. Nos vamos de gala, por exemplo, no centro de Santa Marta van de confeti, co cal reciclaron todo o papel, recortando para facer o seu propio confeti. Pois no día de hoxe, menuda idea, non? Sí, é verdad. Pero bueno, sempre vai plástico, sempre levamos un pouco de plástico, as bolsas de cores dannos moito xogo. Os centros do rural van de banda de música, entón, bueno, reciclase para facer os instrumentos, fixeron un montón de obradoiros. Entonces, bueno, 300 personas, enchemos un poquinho, queremos facer un pouco de ruido que se nos vexa ben. Vos entrades no concurso? Sí, entramos, sí. E hai ilusión, hai ganas? Ui, moitísimas. A nós tamén fai nos ilusión, pero a xente tamén, con de levar un premio ou competir, gusta, sí que gusta. Vin por aí algúns vestidos como de circo, non? Como mestres de cerimonias de circo. Son de banda. Son dunha banda. Son uns de banda de música e outros de Malloret. Por exemplo, no centro do Ensanche van de Malloret. Vos sodes do Ensanche, non? Do Ensanche. E dentro deste desfile somos os maiores, os encargados de animar. Porque teñen que cumplir varias condicións, e que sean baratos, que sean fáciles de facer e que den xogo para que a xente poida meterse no seu papel dentro do desfile. A verdade é que os monitores se pasamos moi ben e os pais tamén, xa non sei quen está máis ilusionados, e os pais ou os nenos. Nunca puideches ensayar xuntos? No, porque nunca conseguimos estar todos anotados a vez. Entonces, o que facemos é o último día, facemos un ensaio de como se van a facer, como nos vamos a mover, e mentres outros acabamos os disfraces. E o mismo sábado, entonces, os que estiveron no ensaio son os encargados hoxe de enseñarlle o resto como son os movimentos e a coreografía. E temos todo o recorrido hasta a Plaza de Galicia, que é onde está o xurado, para aprendelo. E ali, pois, o ensaio final. Mira unha cousa, esta non levades de rapaces de Down Compostela con vos, non? Si, viron, pois supoño que por Facebook, viron que nos disfrazábamos e viron de que, e veñen de rapaces cos seus monitores. Que importancia teñen para vos as redes sociais hoxe en día para este tipo de actividades?
pois realmente que chegas a máis xente. É dicir, nós temos o noso público que pois os usuarios habituais do ensanche, que veñen habitualmente, que poden seguir as redes ou non, e despois ten unha repercusión para xente que non se acerca ao centro, pero mellor se pode acercar a unha actividade puntual. E que foi máis difícil? A ver, algún de vos? El sombrero. O sombreiro, por qué? Porque había que cogerle el truquito para la visera. Estes son este tipo de actividades que son plurais, que ao final... Sí, a verdade é que sí, é dicir, nos convidamos a vir con nós a quen queira de toda a cidade, sea do ensanche non sea, e despois participamos nunha actividade conxunta con outros compañeros de outros centros socioculturais. Este disfraz sale un máximo de 3 euros. Un máximo de 3 euros, o cal case todo o mundo pode permitirse ir disfrazado. Sí. E outra das ventaxes é que se pode facer na casa. Sí, nós sempre antes, como un mes ou 15 días antes de empezar as actividades de Entroido, decidimos como o disfraz, tomamos medidas e facemos medida de disfraz adulto e medida estándar de disfraz neno e como facelo ti na túa propia casa, paso por paso. Hai uns tutoriais que están na vosa página web e tamén no Facebook. Bueno, están na nosa página web, non están máis ben, nós temos un blog do centro. No blog, vale. Que ti na nosa página web accedes a ese blog. Moi ben. E tes aí os tutoriais, paso por paso, tamén o mandamos á lista de correo electrónico que temos dos participantes dos outros anos. A viaxe que a xente dos centros socioculturais remata aquí. Agardamos que a previsión do tempo non fora de todo acertada. Os centros socioculturais teñen un papel importantísimo no Entroido de Santiago este ano, como sempre, van participar e sabemos que ben van, non? Sí, a verdade é que vamos celebrando os 25 anos dos centros socioculturais na cidade. O primeiro foi o centro de Vite e todos os centros socioculturais nos vestimos de festa e facemos un gran desfile aniversario. E están todos os centros, pois cada un vai un pouco caracterizado a súa maneira. Por exemplo, estes de Amio, Cancelas e Casco Histórico van de verdes e van de batucada. Sen embargo, Santa Marta e outros locais máis pequenos, sumados a outros locais máis pequenos, van de confeti. Nós imos de maiorés, que somos do ensanche, xunto cos de la Bacolla, que tamén van de maiorés, pero con outro uniforme. Vai a ser un desfile así moi colorido, moi diferente. Que é o que máis che gusta do carnaval? Ir disfrazado. E a comida? Tamén. E a ti, que é o que máis che gusta? A mí tamén ir disfrazado e a comida. E a ti? La comida e ir disfrazado. E a ver, como tocades? A ver, que os sexa? Igual es maiores, non? Venimos de una calle de aquí al lado de Pontepedriña y venimos disfrazados de confeti para participar en el desfile y tirarle confeti a la gente. Bueno, estamos aquí con estas señoras tan finas. Sí. Eu quero saber de onde vides e de que é o voso disfraz. Nosotros temos do Centro Sociocultural de José Saramago de Vite, vale? Vamos de festa, de celebración, de aniversario polo 25 anos que fai que se abriu o Centro Sociocultural, foi o primeiro en Santiago. Entonces vamos a celebralo. E cantos participades? Pois creo que somos uns 20 e tantos, non xo sei seguro porque non nos contai.
É un disfraz moi original e polo que vexo baratiño, non? Non gastades moitos cartos. Nada, son todo bolsas de basura. Todo bolsas de basura. Bolsas que che dan na tenda para comprar e para todo. Hai que aproveitalas todas. ¡Viva el Entroido! ¡Bien! Están connosco uns veciños da comarca, porque vemos a que están a representar a festa da Filloa del Estedo, unha das festas máis importantes da nosa bisbarra. Que tal? Como estades hoxe, aínda que chova? Animados, nós estamos dispostos a pasalo ben e facelo a disfrutar deste día, aínda que o tempo non nos axude moito. Falanos un pouco do voso disfraz. A ver, nós representamos e potenciamos a festa da Filloa, que se celebrará o próximo domingo en Lestedo, unha festa, como diz, que é de interés turístico, é unha festa que está bastante consolidada, pero que invitamos desde aquí a todas as persoas que queiran asistir al Lestedo, próximo domingo. E levades as filloas, por suposto. Por suposto, levamos filloas, orellas, queremos facer as filloas a pedra, e as filloas tamén recheas, a ver o que podemos facer. Pois vimos de Louro, de Muros, somos 60 membros, chamámonos a Rueirada e este ano vamos de rusas. Contanos un pouco como fixeche desos disfraces. Bueno, pois nós temos un equipo de costureiras e son da propia Rueirada, son elas as que nos cosen. Nada, este ano isto está pintado a man, está todo feito por elas, todo feito a man. Eu tiña entendido que hoxe a brigada de fochancas, ese plan de choque para tapar as fochancas, non ia a traballar porque era martes de Entroido, pero aquí están na esplanada da estación xa tapando os primeiros buracos da xornada, non? Sí, efectivamente, o señor Martiño que nos trasladou foi a súa preocupación polo estado das fochancas na cidade e nós traballamos de luns a domingo, até o domingo tamén, todos os días santos. Para nós é prioritario, así nos trasladou o señor alcalde, que firmamos o luns e hoxe xa estamos traballando. Porque cantas fochancas hai en Santiago? Alrededor de 30.000, bueno, aquí entre nós hai moitas máis, pero xa lle cobraremos. E o alcalde que di? Porque o alcalde eu vexo máis como menudiño, non? Parece. Bueno, estamos moi orgullosos de contratar con esta brigada, porque é o primeiro asfalto que nos ven aquí en Santiago de Compostela. E isto creo que vai a salir unha cousa, vai ser moi interesante. Os clásicos non pasan de moda, e o lonxano este é un clásico. Fálanos un pouco de onde vides, cantos sodes e como vides de preparados. Bueno, pues somos de Lañas, un pueblo aí cerquiña de Negreira, e bueno, seremos sobre 30 máis ou menos, 30, 35, e bueno, foi a unha cousa de última hora, así levamos un mes traballando, todo feito a man, en madeira, e despois, se vos fijades por baixo, vai montada nunha máquina. E, bueno, isto feito a man tamén, e nada. E aí levades escondido uns bocadillos, as bebidas... Como unha cantina, vamos. Combustible para as máquinas e para o generador, e así. A pasalo ben, non? E por dentro tamén está decorado para que a xente vai adentro, nenos, sobre todo que está mal día, e así. Emperador de Asociación de Mar de Fondo de Portonovo, que está composta por 38 miembros hasta o día de hoxe. Esperamos ser máis no futuro, pero hasta o día de hoxe somos 38. E como se lles ocorreu
a temática xaponesa? Bueno, cada ano eliximos unha cousa. O ano pasado, pois, fomos de volta ao mundo, de Guarifor. Este ano vimos de volta, quer decir, o Imperio Chino este. E po ano, pois, xa hai algo en vista, pero non se pode dicir. Deu moito traballo a carroza? Moito. Canto traballo lleva a usted a eso? Non, 6 meses, non? 2 meses. Largos. Todo feito a man pola asociación? Todo feito a man pola asociación, sí, señora. Parece que estamos a percorrer Oriente porque de Xapón chegamos a India. Que tal? Moi ben. De onde vides? Cantos sodes? Nós somos de Tomiño, somos un grupo máis ou menos entre 40 e 45 aproximadamente. Temos algúns fallos hoxe, pero bueno, o tempo non axuda tampouco moito. Falanos da vosa carroza. Pois a nosa carroza orientamos este ano o Tambagal. Traemos 2 elefantes tamén que os temos ali aparcados. E bueno, vimos a pasalo ben. A ver se a chuvia deixa rematar polo menos, non? Ojalá. Se non este frío... Moitos meses de esforzo aí para... Fala. É moitos meses de esforzo para facer a carroza e agora que veña a chuvia, pero bueno, vamos a intentar. Imos rematar o desfile aínda que sexa moi rápido. Sí. Rápido, bueno. Aunque sexa moi rápido, pero bien.